A Audiencia Provincial de Ourense acolle un acto conmemorativo promovido pola Irmandade Xurídica Galega por mor da primeira sentenza ditada en galego nos xulgados da provincia. No acto con persoeiros da xudicatura que fan uso da lingua vernácula e políticos descubriuse unha placa en homenaxe ao magistrado Xoan Manuel Alfalla e o abogado Miguel González Trigas. En 1988 fixeron posible este fito no xulgado de primeira instancia número 2 de Ourense decidiron aproveitar o preito da demanda dunha separación conxugal para sumárense a restauración lingüística. Na actualidade, os magistrados que empregan o galego na súa resolución son moi minoritarios en Ourense, habitualmente dúas xuizas. Eso unha fiscal fala no idioma da terra nas vistas orais. Os abogados son algo máis.